O Barbanza consegue ver a luz despois de case un día de apagamento nacional. Ás 12:30 de onte fíxose a escuridade en toda España e algunhas vilas da contorna non recuperaron a luz ata ben entradas ás 9 desta mañá. O luns 28 de abril do 2025 quedará marcado no calendario dos españois como o día no que sofreron o primeiro apagamento enerxético a nivel nacional. Ás 12:32 do mediodía, Red Eléctrica, a empresa responsable deste suministro, rexistraba o cero absoluto de vatios, deixando sen luz a todo o país. Evidentemente, o Barbanza non escapou ao problema. Cada veciño viviuno dun xeito distinto, pensando moitos deles que se trataba dun corte puntual de luz. Imaginábamos que era un corte de luz, de feito chamarnos a casa, que no momento había móvil, preguntaron, oye, tendes luz aí e tal? Pois mira, non, ahora mesmo non temos, non, nós tampouco, desde outro lado de Ribeira, pero vamos, aquí cerca. E así foi a historia, pouco a pouco foi pasando o tempo, quedamos sin móvil, sin internet, bueno, as consecuencias propias do apagón. E depois démonos conta de que era un apagón generalizado, non só en Galicia, sino en toda España. Un día escaso e creo que chegou de sobra para todo o mundo. Así que... Que tal as experiencias de estar ao final todo o día sin teléfono, televisión? Home, pois nós vivímolo, digamos, ben, porque, bueno, ao facer bo tempo, tamén che dá un pouco para salir da casa, e, bueno, facer deporte, ou pasear, ou X, ou ir á playa incluso. Outros, coñecedores dende pequenos dun mundo sen tantos dispositivos electrónicos, tampouco notaron tanto o cambio. Arre, carallo, Dios, para que se vai a acabar o mundo. Apagou xa está, a noite unha vela e unha linterna e listo. E agora a mañá temos luz. Está o problema. A mí non me afectou en nada. En nada. Uns dos máis damnificados foron os estudantes que tiveron que volver á casa pouco despois do corte de luz. Esta mañá tampouco tiveron clase, polo que cada un aproveitou a tarde do luns á súa maneira. Pero media hora después nos mandaron a casa y en casa, bueno, se estaba bien, claro, pero por la noche costaba más y necesitábamos velas, linternas y así para estar por la noche. Si quieres ir al baño tienes que encender la vela y eso. Bueno, a ver, yo tengo colegio por la tarde, pero al final pues estuve en el colegio, salí, fui a hacer recados, en plan al Mercadona solo porque otras tiendas estaban cerradas. Y bueno, y aproveché ir a casa a estudiar. E quen estaba traballando tivo que volver para casa con media xornada aínda por diante. Parar, cerrar e acabar. E foron para casa, non? A casa. A comer, porque había do día anterior. Entón comemos o do día anterior. E depois á noite cenamos tamén así algo e nada máis. E alumbrarse con velas. Unha situación que non aconteceu no local Leif Store en Ribeira. Aquí traballa Mónica, que nun primeiro momento pensou que se trataba dun corte normal de luz. Cando se percatou do movimento na rúa, quixo saír a comentalo con outros comerciantes, pero a porta automática de cristal estaba bloqueada. En el primer momento yo me quedé totalmente, sin cobertura, no podía llamar a nadie ni saber lo que pasaba. Me quedé dentro, porque la puerta automática había que forzarla, pero yo intentaba forzarla y no la abría. Justo vino la chica que me limpió el coche, ahí forzando, o sea, me lo abrió ella, porque yo hasta parecía que iba a romper la puerta y al final fui capaz de salir para afuera y yo, bueno, pues marcharé para casa. Claro, la verja es automática. No tengo, supuestamente las verjas automáticas tienen como una cajita que le metes la llave y para poderla bajar en manual, pero no la tiene. O sea, me quedé fuera. Porque claro, la puerta automática se abría perfectamente y claro, no iba a dejar la tienda abierta. O sea, estuve aquí prácticamente hasta las 9 que vino mi pareja, con un generador para conectar directamente lo que es la verja al generador para poder bajarla. A parte negativa do día viviuse a escasos metros deste establecemento. O Bazar Cosmos foi obxecto de roubo durante a noite. Arredor das 12 da madrugada, un veciño da zona viu como 3 persoas accedían forzosamente ao local con ánimo de roubar. Comentaron o veciño de aquí de frente que foi quen veu un poquichiño a historia. Nada, que sobre as 12 el baixou ao garaje e veu que salían 3 rapaces correndo daqui da zona esta, pero non se percatou de máis. Hasta que subeu depois para a casa, un cuarto de hora despois, 20 minutos, sentiu algo de ruído, e se leu á ventana e estaban intentando xa forcejear na porta. Entonces, bueno, que eles desde ali que lles gritou, que lles alumbrou ca linterna da casa, e que ao pouco que escaparon, pero
Sen reixa de metal nin alarma, o escenario era idóneo para os vándalos, que logo de acceder ao interior roubaron diferentes enseres materiais e o cambio que había aínda na caixa. Aínda que sen saber datos exactos, Francisco asegura que poderían chegar a ser ata 500 euros. Evidentemente o que buscaron é iso, que non había alarma conectada, non había tal, eu non pude baixar a reja que é todo frente daquela, entonces podela baixar, pero despois subila a pulso é complicado. Entonces deixei así levantada, pero bueno, non contaba, supoñías, pode ser, pero bueno, como falaban de que a vigilancia iba a ser máis aquelada tal aquí no centro, pois fiei-me un poquichiño. Bueno, pois faltan os cambios de caixa, faltan 2 ou 3 carteiras de aí da zona esa, a priori non moito máis. Ahora, bueno, pois habrá que ir valorando un poquichiño se a mellor algún cargador ou algunha cousa que faltaba daqui desta zona, pero bueno, non podo aseguralo tampouco. Fiscado, eu recuperei os cambios ahora para abrir e tal, despois se te digo valorarei e mirarei un poquichiño o que hai, pero se te digo, non sei, ao mellor pois faltaban 400, 500 euros. Un dos sectores que máis traballo soportou onte foi o dos carburantes fósiles. Na zona do Barbanzaso quedaron abertas unhas poucas estacións durante a tarde, unha delas esta de Pobra. Aquí chegaron deceas de clientes necesitados de repostar os seus vehículos e de mercar litros e litros de combustible para dar de beber aos xeradores de enerxía nas súas casas e empresas. Ayer fue una cosa realmente curiosa, es decir, fuera de la tranquilidad de todo el mundo, que creo que es algo que hay que destacar, al ser, yo creo que solo estábamos operativas en toda la comarca, nosotros y la gasolinera del centro, la de Ribeira. Entonces se te va acumulando el trabajo porque claro, hay gente que tenía cierta inquietud, otros por circunstancias de trabajo, otros por desplazamientos que tienen organizados y entonces, oye, sí fue una jornada muy intensa, igual que fue a la mañana hasta que se repuso la energía a las 9:30 de la mañana. Es normal. Quenes tamén traballaron arreo durante todo o día e especialmente nas primeiras horas foron os efectivos de emerxencias da comarca. Persoas atrapadas en ascensores, avisos de posibles lumes e ata intoxicacións por inhalación de fume, como ocorrido en Rianxo, foron unha constante dende as 12:30 do mediodía. A noite foi máis ou menos tranquila, non tivemos avisos hasta as 7:15 da mañá, que tivemos un accidente en Palmeira, que tamén estivo colaborando os bombeiros de Ribeira, e despois, posteriormente, ás 8:20 da mañán, un incendio no que era a antiga Casa do Mar de Rianxo, onde se desplazaron tamén bombeiros de Boiro e Ribeira, e rapidamente, sobre 45 minutos, unha hora, pois se conseguiu apagar o incendio. Esperemos que non se volva a suceder. E, bueno, tamén é unha forma de aprendizaxe de como funcionan as cousas, como o que falla, o que non falla, e bueno, afortunadamente non tivemos que lamentar danos persoais. Durante a noite do luns ao martes, os bombeiros de Boiro asistiron únicamente a chamadas rutinarias, como accidentes de tráfico e algún incendio. Unha xornada de aprendizaxe para a poboación e efectivos de emerxencia sobre como actuar neste tipo de situacións. Entre a 1:15 e 2 da tarde, pois dedicámonos sobre todo a sacar persoas que estaban en ascensores, que quedaron atrapadas en ascensores. Despois tamén tivemos algún aviso de fume en algún parking, porque non funcionaba o sistema de extracción dos mesmos. Tamén tivemos, por exemplo, no noso caso, un anegamento nun garaxe en Boiro, e despois tivemos, digamos, unha xornada normal con un par de accidentes de tráfico. A normalidade comezou a recuperarse en Galicia durante toda a noite. No Barbanza a luz chegou a Porto do Son, Noia e Outes arredor das 3:30 de madrugada. Boiro, Rianxo e Lousame recibiron a preto das 7:15. En último lugar, a Pobra, Ribeira e Muros tiveron que agardar ata as 9. Ao longo da noite se lles foi suministrando combustible a aqueles que o necesitaban para seguir mantendo a través de xeneradores actividade eléctrica. Se foi repartindo tamén gasoil nas residencias onde era necesario, mesmo a 3 delas se suministrou oxígeno que necesitaban para as persoas que estaban ali alosadas. Leváronse ademais a cabo 3 traslados dende residencias a hospitais cando se determinou que foi necesario.